Moitos enemigos. Moitos, moitos, moitos. Eso é terrible, verdad? Porque están as televisións, e a televisión é hoxe, verdad? A cosa que entretén máis. E non están en galego, están en castelán. E claro, eso é un rival tremebundo. A universidade está dentro das cousas galegas, tradúcense ao galego as cousas, verdad? Fálase en galego na cátedra. Está moi ben, pero, verdad? Eso non sei se podrá soster, en fin, se será se haberá un cambio, verdad? É difícil paréceme que é unha cousa difícil. Paréceme ben como se vai levando, pero non sei, é moi difícil. É moi difícil de ensiñar agora, porque cambiou todo, absolutamente todo. Nós quedamos fora. Por qué? Porque somos outra xeneración. E non hai que pensar e decir, no, porque hai que facer como hai que facer unha cousa nova, señor. Non hai máis remedio. Nós íbamos a un serán. O serán era como se chama, era a festa nosa. Hoxe tamén hai festas, pero era moi diferente daquela. Que diremos de outra cousa, verdad? De fin, de como están as palabras cambiaron de valor. É dicir, nos meus tempos, verdad? Hai unha cousa especial, a declaración de amor. Eso hoxe xa o teño padricado algunha vez incluso na televisión. Hoxe é unha palabra que leva a un campo erótico, o que non era entonces. Entonces era a adquisición do amor, pero o amor, un amor especial que non era deitarse con nadie, senón poseer o corazón dunha persona. Hoxe, quen inventa semellante tocata, hombre? Pero morrerían de rir hoxe é unha cousa teatral. Digna de figurar, ja, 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 ja. Rirse, pero de veras, de veras, de veras. O sea que non hai. En fin, aquelo de poñer na carta, meu dulce amor. Bueno, bueno, home, bueno. Con fulano de tal e chega. Isto é a vida. Non, cambiou. Eu coido que eso está ben. Aí non, aí edítanse libros, danse conferencias, hai todo, verdad? Pero no medio deso, verdad, ao mellor dice, ten usted que facer un artigo, verdad? Si fai o favor fago en castelán ou tal. Eso, ben, tal. De maneira que estamos nun campo duplex, claro, uns falan galego, outros falan en castelán, outros, non, falan castelán non porque non amen a Galicia, non, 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 non. Claro, logo ven un funcionario é ao mellor de Extremadura. Se é da fronteira, sabe un pouco de portugués, verdad? E entonces fala un galego curioso, e ao mellor rise un. E iso tampouco se debe facer. Porque cada un aprende un galego. É un galego, é o galego deste sitio. De modo que cada comarca normalmente ten a súa lingua. E iso debe de ser moi difícil, eu aínda non sei como é. Aínda non cheguei a aprendelo.